A Pobra do Caramiñal quere acender o espírito do Nadal da man do tecido comercial e hostaleiro no municipio. E para iso levarase a cabo o primeiro concurso de embelecemento de establecementos comerciais e hostaleiros, iniciativa que busca impulsar a participación do sector e dinamizar a actividade económica. A concelleira de Promoción Económica, Amparo Cerecedo, destacou na presentación realizada esta mañá que o obxectivo é implicar aos comercios e locais hostaleiros para avivar o espírito do Nadal, dinamizar e estimular o consumo nestas datas, apostando por crear un ambiente atractivo que convide a cidadanía a gozar da vila e a comprar no comercio local. É o primeiro concurso de embelecemento e esta actividade a que facemos por primeira vez porque vai dirixida ao que ao sector de comercio e servizos e ao sector de hostelería. Vamos lanzar un concurso para que eles podan participar pois embelecendo o que é seus negocios, non? Porque nós creemos, e xa sabedes, e seguichedes a traxectoria de todos estes anos, que para nós no Nadal é moi importante quitalo á rúa e por iso é moi importante que todos pois ornamentemos o que son pois as nosas vivendas. O concurso está aberto a todos os negocios situados no termo municipal que conten con escaparate, fachada ou calquera espazo visible dende a vía pública. Haberá dúas categorías, unha para comercios e outra para negocios hostaleiros. A inscrición xa está aberta e poderá realizarse ata o 25 de novembro a través dun correo electrónico cos datos básicos do establecemento. Unha vez aceptada a solicitude, os participantes deberán colocar a súa decoración de Nadal e mantela, polo menos, ata o 6 de xaneiro. Ademais, deberán enviar un mínimo de 4 fotografías que serán avalidadas polo xurado establecido. Establécense dúas categorías, que son os establecementos comerciais e servizos e logo hostelería, e poderán participar pois todos os negocios situados no termo municipal da Pobra do Caramiñal, tanto os que están no centro urbano como os que están nas aforas. A inscripción poden formalizala ata o día 25 de novembro, incluído, solamente hai que enviar un correo electrónico a promocioneconomicapobra@gmail.com. En ese correo hai que poñer o nome do establecemento, unha persoa de contacto tamén co seu teléfono, a categoría na que participa, se é comercio ou hostelería, e tamén imos pedir o epígrafe do IAE, que é algo que tamén reflexamos nas bases para os negocios que están incluídos neste certame. A hora de valorar as propostas, o xurado terá en conta a creatividade, a orixinalidade, a armonía estética, a iluminación e a integración coa contorna urbana. Tamén se puntuará o esforzo de embelecemento tanto do interior como do exterior dos establecementos. O concurso entregará 4 premios, 2 por cada categoría. Os gañadores do primeiro premio recibirán 1.000 euros, mentres que os segundos clasificados serán recoñecidos con 500 euros. Vai haber un xurado que sexa o que faga o ditame de quen gane o concurso e, pois entre os días 16 e 20 de decembro son os que se establecen para que o xurado pase a ver os distintos establecementos. E despois, con posterioridade, dentro tamén da programación do Nadal, pois anunciarase o establecemento gañador, que, como ben comentou Amparo, son 1.000 euros o primeiro premio, 500 o segundo, e estes son os mesmos premios para cada categoría. O Concello anima a todos os negocios a participar e contribuir a crear unha atmosfera festiva que realce a beleza da vila e favoreza o consumo local durante unha das épocas máis importantes do ano.